Ola, nós somos Hanna e Blanca e imos presentarvos ao Lam de Gax. Marie Gax, tamén chamada Lam de Gax, era unha escritora, pamfletista e filósofa política francesa. Naceu o 7 de maio de 1748 en Montauban, Francia, e morreu o 3 de novembro de 1793 decapitada. A súa familia non foi moi extensa. A súa nai chamábase Anne Lam Moisset, que procedía dunha familia que tiña unha empresa de telas. O seu pai chamábase Gauthier e a súa identidade era ambigua. O seu cónyuge chamábase Louis Yves Aubry, que era moito maior que o Lam. O seu fillo chamábase Pierre Aubry de Gax, que cando a súa nai morreu estivo a súa contra para que non o metesen na cárcere. Destacou porque publicou os dereitos da muller e da cidadana no 1791. A causa disto, arrestarona e tempo despois declararon a morte o 1 de novembro de 1793. Como outros feministas da súa época, militou a favor da supresión da esclavitude e considerou unha das persoas máis emblemáticas do movemento feminista. Estivo un ano casada con Louis Yves Pierre, debido a que Louis morreu un ano despois de casarse. Acabou súa cun fillo e non quixo volver a casarse. Ao cabo de pouco tempo, o Lam trasladouse a París e preocupouse moito pola educación do seu fillo.